Despois desa sesión de control, Feijóo anunciou unha estrategia nova para a formación profesional na visita que lle fixo o Congreso que reúne en Santiago os mellores proxectos innovadores que se fan nos centros de FP galegos. O presidente destacou que os países coa taxa máis baixa de paro son os que teñen máis titulados en formación profesional. Galicia xa ten máis rapaces matriculados en FP, como estes, Cano, Bacharelato, e 8 de cada 10, segundo datos da Xunta, atopa un emprego. Feijóo di que a formación profesional é a xoia do sistema educativo e anuncia unha estrategia para guiala na próxima década. Unha estrategia que adecue as titulacións ás necesidades das empresas, que especialice os centros e que convenza as familias de que a FP facilita, remarca o presidente, a inserción laboral. La FP es el motor del cambio económico de los países. Y cuando observamos los países europeos con menores datos de desempleo, cuando observamos los países europeos con una economía más competitiva, observamos siempre que una de las piedras angulares de esa política económica empieza, como no, en la educación y tiene una relación directa, como no, con la formación profesional. Feijóo lembrou que o 60% dos mozos en paro non remataron os estudos e defende que a FP debe ocupar un lugar estrela no pacto educativo para darlle o sitio que merece. Son 250 alumnos presentando 40 proxectos na exposición FP Innova Galicia. Acompañan os profesores de 23 centros e unha trintena de empresas que participan nestes proxectos que van desde os máis artesáns ata as novas tecnoloxías aplicadas aos alimentos ou á automoción, como este simulador de rescate de vítimas de accidentes de tráfico. A hora de sacar unha vítima de calquer cosa sí que podrían sacala perfectamente. Traemos un proxecto de posta en valor e dinamización dos usos gastronómicos e cosméticos da Camelia. Aplicacións dos drones, realidade virtual e un proxecto Sorriso, en que os avances tecnolóxicos facilitan o traballo dos protésicos ou as análises de ADN para que non nos den gato por lebre. Con este aparato que nos traemos, o que sabemos é as concentracións e as especies animais que están presentes en alimentos prefabricados. Proxectos de microempresas con produtos artesáns e gourmet, aplicacións das enerxías renovables e diferentes proxectos con madeira, desde mobles de deseño e personalizados ata caravanas. É un traballo feito polos alumnos e construído polos profesores. Caravanas low cost para levar no coche sin permisos de circulación específicos. Entre os proxectos que máis chamaron a atención, O proxecto do rescate do coche. O tema dos discapacitados dali, o que estaban facendo o carrito para a silla de rodas. As mini empresas gustoume moito, os de facer xabón, sabes? a exposición permanecerá aberta desde hoxe ata venres e agárdase que por ela pasen arredor de 7.000 estudantes.